Que tal? Benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade, nun programa que irá dedicado fundamentalmente ao enoturismo e que o vindeiro 13 de novembro celebrase o Día Europeo do Enoturismo. Por iso lles ofreceremos as diferentes alternativas que terán para conmemorar esta efeméride. Así que xa saben, non marchen, que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Ruta do Viño Rías Baixas prepárase para conmemorar por todo o alto o Día Europeo do Enoturismo. A quinta cata amateur, un paseo en catamarán e unha visita accesible son as propostas que compoñen a súa programación, que se desenvolverá entre os días 12 e 13 de novembro. A Ruta do Viño Rías Baixas ponse de longo para conmemorar o Día Europeo do Enoturismo. A asociación propón un programa completo que arrincará o sábado 12 de novembro pola mañá cunha iniciativa que dá un paso máis na aposta pola accesibilidade da ruta. Comenzaremos el sábado con una actividad accesible dirigida en exclusividad a la Fundación Down Santiago. Visitarán una de nuestras bodegas socias en la subzona del Salnés y ellos podrán disfrutar del viñedo, disfrutar de todo el proceso de elaboración y poder catar una muestra de mostos, ¿no? La idea es seguir apostando por la accesibilidad y dirigir una actividad exclusivamente a esta Fundación Down Santiago. Xa pola tarde, dende o Grove, partirá un catamarán cunha proposta moi especial, unha cata comentada pola Ría de Arousa para 30 persoas. Yo animo a que participen en una actividad que hemos denominado Navegando con la Ruta. Es una cata en catamarán por la Ría de Arosa que impartirá Nacho Costoya y en el cual los participantes podrán disfrutar de una degustación de 4 vinos de bodegas socias de la ruta. A Ruta do Viño garda o prato forte da programación para o domingo. O Salón José Peña de Cambados acollerá durante toda a xornada a quinta cata amateur, que nesta edición cumpre un lustro de vida. Ya para celebrar este Día Europeo del Enoturismo, el domingo 13 de noviembre, como ya llevamos realizando en 5 años anteriores, el quinto concurso de cata amateur de la Ruta del Vino Rías Baixas, que se celebrará en Cambados, en el Salón Peña, en el que el sumiller David Barco dará unas explicaciones y unas notas de cata y los participantes podrán degustar de 5 vinos Rías Baixas y después 3 de ellos a ciegas. Será una jornada de mañana completa que aprovecho y que animo a la gente que lo haga para disfrutar del enoturismo y de la experiencia de conocer más a fondo nuestros vinos Rías Baixas. Segundo explica Varela, esta é unha das actividades máis demandadas polo público, que ademais é totalmente gratuita. Lo hacemos porque el público nos lo demanda. Son 100 plazas, 100 personas que disfrutan en directo de esa cata de vino Rías Baixas, con lo cual, ante esa buena aceptación, desde la ruta consideramos que no podíamos dejar a los consumidores que no participasen en esta actividad, con lo cual ya son 5 años realizando la misma, con nuevos cambios y, bueno, con nuevas sorpresas que intentamos dar cada año a año, pero la idea es seguir repitiéndola porque la gente así nos lo demanda. Unha destas novidades este ano será a incorporación da maridaxe con conservas de Anfaco. Tamén haberá premios para os gañadores e, entre os acertantes das tres marcas de viño seleccionadas para a cata a cegas, realizarase un sorteo dun enopack polo territorio da denominación de orixe Rías Baixas. Amateur, lo recalcamos todo el día en la oficina, por favor, cualquier persona que le guste disfrutar de un Rías Baixas, aunque no sepa, que venga y que lo disfrute, porque realmente es una experiencia enriquecedora, aprendes un montón de cosas y nada de miedo a la gente que no sabe catar, porque para eso está, para aprender, para disfrutar y vivir una experiencia en torno a los Rías Baixas. A falta de máis dunha semana para a súa celebración, xa están reservadas 80 prazas. Os interesados poden anotarse enviando un email a info@rutadelvinoriasbaixas.com. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Precisamente esta quinta cata amateur da Ruta do Viño Rías Baixas está incluída no programa que prepara Cambados para conmemorar o Día Europeo do Enoturismo, unha programación que se completa con outras moitas actividades. Cambados tampouco quere pasar por alto o Día Europeo do Enoturismo. O Concello prepara un amplo programa para conmemorar esta efeméride con actividades que arrincarán esta semana. Eu creo que temos ahora este fin de semana un abanico de actividades moi importantes e animar a todos os cambadeses a que participen e que poidan disfrutar destas actividades. A programación comezará mañá en Expo Salnés. O artista ourensán Abel Barandela dará o pistoletazo de saída coa exposición das súas obras, realizadas con pousos de viño. Digamos que é peculiar polo tema que moitos xa conocedes de usar o viño tinto nos meus traballos. Pois non só levarei obra con viño tinto, tamén levarei algunha obra de óleos e acrílicos pero que este relacionado co mundo do viño, algunhas escenas co mundo das vendimias e do viño. O sábado, a Fundación Artibérica continuará a súa aposta pola arte. Ás 9 da noite inaugurarase a súa exposición no Salón José Peña. Hemos creado la gran sinergia, ¿no? El arte y el enoturismo. El vocablo arte dicen que es algo hecho con esmero y dedicación. Y el mundo del vino, el mundo del enoturismo, desde el punto de vista de los caldos, de la gastronomía, pues es arte, ¿no? Porque desde el momento en el que, desde la viña, con el mimo que tratan la uva, por todo el proceso después de elaboración hasta la comercialización y la puesta en escena en los puntos de venta, o en este caso la degustación en los restaurantes, hoteles, etcétera, etcétera, pues es todo un arte. Como non podía ser doutro xeito, as catas terán tamén un importante peso na programación. O sábado e o domingo, o Salón José Peña acollerá dúas xornadas de augardentes e licores tradicionais, unha actividade gratuita na que se degustarán e maridarán os produtos amparados baixo este marchamo de calidade. Además de la calidad, lo que queremos es que la gente vea la versatilidad que tienen estos productos. Son unos productos que se pueden utilizar perfectamente en cocina y, como hemos visto en estas jornadas que hubo de pinchos, en este concurso de pinchos que se celebró aquí los dos fines de semana pasados, son productos que se pueden utilizar y que realzan los sabores de la cocina gallega, ¿no? Un taller de cata coa enóloga Sonia Otero e a colaboración do barista Marcos González abrirá a xornada ás 5 da tarde. Xa ás 6 a programación continuará cun taller de cociña e coctelería a cargo do cociñeiro Francisco Castro, do Hotel Eurostars La Toja, e o barman do restaurante compostelano A Horta do Obradoiro, Ángel Camiña. Castro e Camiña repetirán no show cooking do domingo ás 12 do mediodía, sesión na que contarán co tamén cociñeiro Marc Bernink. Desde el Consejo Regulador estamos especialmente orgullosos de la buena acogida que han tenido estas jornadas en años anteriores y esperemos que este año, que, bueno, siempre, como siempre, ¿no?, vamos mejorando, vamos perfeccionando cosas, vamos variando y yo creo que siempre intentamos sorprender por los asistentes, que se lo pasen muy bien, disfruten, ¿no? Sobre todo que disfruten de estas jornadas y que se aprecien lo que son los aguardientes y licores amparados, pues, por nuestra indicación geográfica, ¿no? Pecha o programa a cata amateur da Ruta do Viño Rías Baixas do día 13. A actividade está pensada para máis de 100 persoas no Salón José Peña. Todos los participantes podrán disfrutar y catar de cinco vinos Rías Baixas y posteriormente habrá un concurso donde, bueno, tendrán que catar tres de esos, a ciegas, tres de esos cinco vinos que han catado en un inicio. Hay novedades que queremos ofrecer a los consumidores que les apetezca disfrutar de esta actividad enogastronómica. Tendremos el gusto de contar con la presencia del reconocido sumiller David Barco y este año contaremos también con la colaboración de Anfaco, con lo cual se podrán degustar conservas gallegas al final de esa cata, con la idea de que el enoturismo sigue de moda y sobre todo con intentar maridar esa gastronomía espectacular con nuestros vinos Rías Baixas. Todas as actividades serán de carácter gratuito. Pero o Día Europeo do Enoturismo non é a única cita importante que prepara Cambados. Este venres a vila defenderá na cidade portuguesa de Palmela a súa candidatura para ser a Cidade Europea do Viño 2017, recoñecemento que concede Recebín. Na presentación, o prato forte será un vídeo sobre a vila. Esta semana, pois, estamos ultimando todo para a viaxe. Temos xa ese vídeo de Juan Galiñanes, que nos lo entregaron, pois, onte. O título é "Cambados feito a man", o "Cambados hecho a mano", e realmente, pois, é un vídeo que é bastante emotivo e que conta unha historia realmente moi bonita, non? Pois de todos os cambadeses que participaron, que temos un material, pois, moi bo para afrontar con garantías esa presentación, esa defensa da candidatura, que vai a ser realmente complicada. A pesares de que confían nas súas capacidades, o goberno local recoñece as dificultades. José Ramón Abal destacou a potencia dos seus rivais. Que hai uns rivales realmente, pois, moi potentes, como é a Aranda del Duero, Vilafranca do Penedés, pero bueno, Cambados ten posibilidades, eu creo que podemos bueno, intentar ganar a candidatura, pero bueno, vai a estar moi igualado. Eh? Todo o mundo está comentando que son tres candidaturas técnicamente moi boas e que, bueno, pode ganar calquera. O obxectivo de Cambados é presentar unha candidatura o máis unida posible e co maior número de apoios. Con este obxectivo, o edil de Enoturismo pediu aos veciños da vila e do entorno que voten nunha enquisa a candidatura cambadesa para demostrar o seu respaldo. Ahora é importante estes últimos días un esfuerzo final, pois para, si podemos entre todos dar aí un apoio a esa enquisa, pois eu creo que eso tamén nos vai a axudar, aínda que repito que non é determinante, aínda que se vexa que Cambados vai no último lugar, non nos podemos desanimar, porque hai moita diferencia de población entre Aranda del Duero, Vilafranca e Cambados, que teñen, bueno, pois esas localidades teñen entre 3 e 4 veces máis de habitantes que o Concello de Cambados. Precisamente na procura desta imaxe de unión, a semana pasada a Corporación de Cambados ao completo posou antes da sesión plenaria. Eu creo que esta é unha mostra, non, de que todos os camadeses estamos unidos por esta causa, non, para luchar e conseguir este distintivo tan deseado, que Cambados leva varios anos traballando nestes proxectos de enoturismo e de que creo que esta é unha oportunidade histórica para Cambados, para o Val do Salnés e para toda Galicia. Este é o segundo ano que Cambados opta a ser a Cidade Europea do Viño. Xa en 2013 presentara a súa candidatura, que perdeu con Jerez de la Frontera. Cólera do señor cura, envidia dos paisanos. Abonou, señor cura. Abonei, meu Ramón. Cal é o seu milagro? Abonei con Fertimón. Abonei con Fertimón. Abonei con Fertimón. Cal é o seu milagro? Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Tempo agora para a sección das breves. Volven os show cookings de Kodax á adega Cambadesa. As estrelas Michelin Beatriz Sotelo do restaurante Estación de Cambre, Yolanda León de Cocinandos e Inés Abril de Maruja Limón encargaránse da edición deste ano, que terá unha compoñente solidaria. O 10% da billeteira destinarase á loita contra o cancro de mama a través da Asociación Española contra o Cancro. O show cooking celebraránse os días 13 e 27 de novembro e o 4 de decembro. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas vende desenvolver accións promocionais dos seus caldos en Latinoamérica. Porto Rico e México foron os países escollidos para acoller catas comentadas, show cookings, exposicións, degustacións de produtos e maridaxes gastronómicas. Máis de 180 persoas acudiron a seis catas comentadas, desenvolvidas en colaboración con Viajes y Vinos e The House PR. En canto ao segundo showroom celebrado en México, contou coa asistencia de preto de 400 profesionais do sector. Aumenta a facturación das exportacións españolas de viño ata agosto de 2016, segundo datos da Axencia Tributaria analizados polo Observatorio Español do Mercado do Viño. España diminuiu as exportacións totais de viño en volume e aumentounas lixeiramente en valor. En concreto, ata agosto exportáronse case 1.500 millóns de litros por valor de máis de 1.600 millóns de euros, a un prezo medio de 1,12 euros por litro. E ata aquí chegou o noso programa por hoxe, pero non esquezan que voltaremos o vindeiro xoves, cando ademais xa saberemos se Cambados vai ser ou non a Cidade Europea do Viño 2017. Darémoslles conta deste tema e de outras moitas cuestións aquí en Canal Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto, vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.